O Concello de Lousame abrirá o próximo lunes de 18 de setembro o prazo de inscripción no programa Lousame Concilia, un servizo de atención e coidado de nenos e nenas de 3 a 12 anos no CPI Cernadas de Castro, de 8 menos cuarto ata o comezo das clases. Un programa de conciliación familiar organizado polo Concello de Lousame cofinanciado polo Fondo Social Europeo e a Secretaría Seral de Igualdade da Presidencia da Asunta. O prazo de inscripción está aberto ata o próximo 22 de setembro no Departamento de Servizos Sociais de Lousame de 10 a 2. A hora de establecer o baremo para admisión dos pequenos, o Concello de Lousame otorgará tres puntos aos menores empadroados en Lousame cunha antigüidade mínima dun ano. Outorgaránse dous puntos ás solicitudes con dous proxenitores empregados e un punto nos casos nos que un dos proxenitores traballe. Tamén se outorgará un punto aos que non superen os ingresos establecidos. No caso de que houbera máis solicitudes que prazas, en caso de empate, a admisión realizarase por rigorosa orde de inscripción.